Eu creo que, aquí vou falar como uruguaya, vale? Eu creo que estades co equipo ali a nada do descenso, non? En Uruguai, cando en fútbol un equipo está a nada do descenso, que facemos é chamar a hinchada. Aquí creo que sería na Foutesa galega, que deberíades de convocar, non? O a torcida dos brasileños, a garra charrúa, diríamos nós tamén. Porque vos tedes vos xogadores, pero non vos lo creedes. É que é unha cousa increíble como non vos creedes as maravillas que tedes. Eu penso que como en algo de gloria deberíades de convocar a todos. Sabes? Empezar a chamar a todos, os vivos e os mortos. E meterlos todos no campo, sabes? E este é un partido decisivo, precisades un Maracaná. Sabedes a historia de Maracaná? Non sabedes? Como Uruguai chega en 1950, 22 negriños en autobús dende Montevideo a Río de Janeiro comiendo espagueti, pobres. Está ao final do Mundial. Quen vai gañar? Brasil, o campeón do mundo. Xa están os reloxos aquí, Omega, por la parte de atrás grabados. Salve Brasil, campeón do mundo en 1950. Estaba todo o carnaval de Brasil preparado para sair. E chegan os negros de Montevideo e ganan o Mundial. Sí, hasta hoxe. Manteño a miña sotaque como parte da miña identidade. E para mí é super importante a defensa das linguas e dos territorios, porque eu veño de un territorio como é Bolivia, que temos moitísimas linguas e lastimosamente moitas delas están por desaparecer. Eu son neta de unha avoa que é aimara e outra que é quechua, e é unha mágoa moi grande que nunca puden aprender as súas linguas e a día de hoxe. A miña familia é unha familia con moito orgullo de ser leonesa. Empecé a falar galego máis ben, ni siquiera, non por razóns culturais, ni siquiera por razóns políticas, que eu tiña xa razóns políticas claras, o meu nacionalismo é ben da miña mocedade, senón por unha razón ética. Esa topeina, sobre todo en castelao. A partir de 2012, a experiencia foi con neofalantes estranxeiros. Pasei de traballar con xente do centro de Viveiro a traballar con xente chegada moi especialmente de África e máis de América. E naquele momento, pois, tamén do leste de Europa. E pois o mono todos os días ten fame, entón sempre quere comer algo. E pois come palabras, pois algo material ou inmaterial, e cada día aprende unha palabra nova. E foi así como comecei, ata que tiven a sorte, unha cousa que me pasou, de que foi de que os nenos querían aprender a falar galego. E claro, ademais, o que comentaba antes, teñen niños de diferentes culturas. Entón eu cando vine aquí, que vin que había outra lingua, eu non sabía que existía o galego cando vine aquí, o identifiquei enseguida co véneto, como aí tamén se está perdendo moitísimo de falar véneto, porque parece casi que é unha vergonza, porque parece que é a lingua dos que non saben falar e estas cousas. E ali coincidín nunha aldea cunha muller que só falaba galego, pero porque nunca saíra de Pantón. O sea, só saiu 2 veces a Monforte ao hospital. Pero despois había outros veciños que lles pasaba o mesmo, que non saíra nunca, non? Entón, creo que o salto veu cando, para discutir con esa muller directamente, porque era o que facíamos, berrámonos. Hola Luis, que tal? Como estades todos e todas? Bueno, preséntome antes de nada, meu nome é Paula Jorge e veño dunha vila mariñeira preciosa, maravillosa, que se chama Burela. Nacín en Burela hai 35 anos. Meus pais viñeron da illa de Santiago, en Cabo Verde, somos 4 irmáns e eu nacín en Burela. Hola, son Elena de Alfonso de Baraúnda. Eu son José Lara Gruñeiro de Baraúnda. Somos músicos. E facemos cancións en galego. Nos últimos 14 anos, dende que vivimos en Rianxo, na Galiza, facemos música prácticamente en galego.
efectivamente, inda que xa facíamos cancións en outras linguas, entre elas esta, cando vivíamos no noso lugar de orixe, Madrid, somos madrileños. Exactamente, somos madrileños. Eu son César, teño 15 anos, son de Venezuela, mellor dito en Caracas, e cando vin a Coruña, a verdade é que non sabía que era o galego, ata que me enterei de unha campaña de aquí tamén se fala, que é increíble, a verdade, incluso antes diso non falaba moito galego, xa... Eu son Celia, nací en unha cidade pequena preto de Barcelona e pois cheguei a Coruña bastante pequena, entón pois xa tiña integrado o galego no uso no colexio e tal. Sí que a verdade é que non utilizaba tanto, ao mellor de feito nas clases de galego non falaba galego, pero xa chegar aquí ao Insti, que se fixese a campaña e meterme na campaña, xa tomeime máis en serio o que significa o galego, falar en catalán. Ola, eu son Igor, eu son de Ucraína, levo aquí 2 anos e medio. Cando vine aquí costoume un pouco aprender o español porque non sabía nada, despois o galego. Os meus pais só falan ruso e ucraniano, pero tamén les estou axudando co galego e español. Cando cheguei, gústame o galego falar eso. Aquí tamén se fala galego. Porque namoro todos os días. Namoro coas miñas mulleres, coas miñas señoras, coa señora emérita que me namorou da Veiga, coa señora Juana que me namorou de todas as mulleres mariscadoras da ría, das receitas que aprendí con Erundina en Piñor que cociña ali dende os 14 anos, con María en Parada das Bestas, co señor Méndez, co Pinante de Chedas, que me contaba como conquistaba as mulleres voando cun paraugas dende o alto do balcón en pelota picada caendo para baixo, non había muller que se resistiera. Eso en Lalín, no inverno. Como? Non vas namorar dun país que cada día pode agasallarte 1000 relatos e 1000 historias. Eu non quero ver tristezas. Quero o sol na miña beira, onde a sombra, o pan non medra, nin dá rosas á roseira. Así que facédeme o favor, roseade, florecede, merecemos unha boa primavera.